Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, coa revista número 16, seguindo a rigurosa quenda da edición, estes minutos da madrugada deste frío luns, corresponde poñer voz a unha parella de poetas e mestres da palabra que son especialmente entrañables para min. Trátase de Antonia Blanes Hermida, que nesta ocasión a súa brillantez poética adica ao sentido do humor que tanta falta nos fai a algúns, regalándonos o seu relato O sentido do humor. Por outra banda, o seu compañeiro de vida Miguel Anxo Martínez Coello nos fai chegar un delicioso relato mediante o que nos fala dises persoeiros que dun xeito ou outro forman parte de nós, a xente do redor, e que titula Chiquito, vaite deitar, que mañán imos de feira. En primeiro lugar, Antonia Blanes Hermida, O sentido do humor. Que é o humor? Nin siquera os máis expertos se poñen de acordo nunha definición. Para min é ese momento que me fai sentir ben, provocándome risa e ata bágoas de alegría. Son esas situacións extrañas aos mesmos, mas que non hai maldade, pero si un xogo que nos saca da zona de confort e fai que un intre que nos esquezamos do noso mundo racional. Es el enemigo a que hora van a atacar? Y van a venir muchos, pues no sé si habrá balas para todos. O grande Gila resumido. Nestes instantes raros que estamos a vivir, onde é moi dificultoso saber se algo é verdade ou é un fake news, o humor e a risa son indispensables como sempre. Recibimos moitas mensaxes con imaxes preciosas no WhatsApp que nos fan pensar, pero as máis importantes son as que nos fan rir. Son eses instantes nos que o cerebro perde o control e vólvese a activar. E ten que se esforzar para comprender de novo o que se daba por feito. Hoxe levanteime con ganas de traballar. Senteime uns minutos e xa me vou atopando mellor. Grazas a Deus, que mal rato pasei. Cando o humor é intelixente e positivo, consigue que nos atopemos ben. Será endorfinas e case fai que nos esquezamos da dor física ou psíquica que poidamos padecer. Pola contra, o humor negativo non sirve para facernos sentir peor. Cando alguén cae na rúa e casi toda a xente provócalle un sorriso porque a situación é anómala e esperpéntica. Postura rara, desconcerto, quizáis roupa interior. E cando te das conta que quizáis esa persoa se danase, como te sintes? O humor positivo sana, non hai outro humor. Gracias, Antonia. E agora, Miguel Anxo Martínez Coello nos fala de Chiquito, vaite deitar, que mañán nos imos de feira. Juan, o fillo máis novo de Avelino, non o pode negar. É cuspidiño ao avó, e polo que conta o seu proxenitor, herda máis cousas. O caso é que dende que chegaches de Caracas todo foi encher a vida de sentimentos nun eido que se orientaría para sempre o teu destiño, Rivas do Asneiro.
Dende aquelas, aínda que moitos xa non están ao noso redor, faise como que nunca morreron, porque as súas vivencias quedaron para sempre no máis profundo dos nosos pensamentos, que espertan ás veces na profundidade dos nosos soños. Quen cho ía dicir que todas esas andrómenas servirían para compartir con todo o mundo algo tan grande como é o que un simple pola mai, polo pai, a familia e a xente do redor, todo mesturado, cas festas, a paisaxes, a chuvia ou a morte, nosa Galicia é así. Atrápate ao nacer e xa nunca máis poderás afastarte dela. Todo o que ti eres está marcado na túa contorna de tal xeito que levarás sempre a Galicia e o teu fogar donde esteas. Avelino é para min algo moi grande que leves adiante esta gran empresa literaria da xente do redor, que xunto con Manolo e a Casa do Patrón, o inmenso equipo da Casa do Patrón, está desfacendo polo ben da nosa bela Galicia. Eu non podo engadir máis do que xa fixen tratando de poñerlle cor e imaxe a sentimentos casi imaginarios. Para min é xa dabondo, quizáis máis adiante vexa tamén adicada algunha das andrómenas. Grazas, Miguel Ángel.